programa xa tivemos a Samu, creo que somos bueno, primeiro que teño que dicir é que eu son socio da SD. Creo que Raúl, se non é socio, foi moitas veces a ver Sigo a... sendo. Non podo ir, pero sigo sendo. Todos os anos os rei. Sigues sendo socio da SD, porque vivimos aquí en Santiago, bueno, porque vivo aquí en Santiago, me gusta moito ir ver o fútbol. Un SD que todos coincidimos en que é como o transatlántico da categoría, non? Eu creo que vos tampouco deixades ese termo de lado, quero dicir, ti tes claro que o obxectivo é o ascenso polo civil ou polo criminal. Entendo, Sacho. Bueno, non diría tanto polo civil ou polo criminal, pero sí, é algo que, bueno, cando iniciamos o proxecto, sendo conscientes da dificultade da terceira galega e reconocendo que ahora mismo a Sociedade Deportiva de Compostela pertenece a esa categoría. Bueno, desde ese punto de vista iniciamos un proxecto que ven de un descenso e que, bueno, e que hai que facer un análisis un pouco máis atrás. Desde ese punto de vista, sí, non podemos eludir que o noso objetivo pasa por poñer todo para conquistar o ascenso, para tratar de ser campeóns. Eso non o podemos responder e temos que eso e en eso estamos tratando de dar os primeiros pasos. Falando un pouco do ano pasado, antes de meternos en materia deste ano, despois desas 3 vitorias consecutivas ano pasado na segunda federación, que parecía como que as últimas xornadas iba a poder chegar con un pouco de esperanza, despois dun ano que foi malo para a Sociedade Deportiva Compostela, crees que o mellor sería outra situación se chegaras antes? O sea, crees que che faltou tempo o ano pasado? Non vou dicir se chegaras antes, pero crees que con máis tempo que o mellor as cousas serían dunha maneira distinta? Non o sei, Fran, a verdade é que eso é falar de hipótesis que nunca se van a poder comprobar. Outra cousa é que a mí me hubiese gustado chegar con máis tempo, pero bueno, no fútbol nunca sabes, non che podo contestar esa pregunta porque eso non se sabe, é unha hipótesis que está aí. O que está claro é que os adestradores queremos tempo e queremos no tempo, pero bueno, eso non se sabe. O que sí é certo é que chegamos con opcións e dependendo de noso partido de Ávila e aí non estuvemos todo ben que requería ese partido e aí, bueno, pois a verdade é que nos doeu moito porque en ese partido estábamos cerca, sobre todo cerca de chegar a San para competir co Valladolid e poder polo menos meternos en play-out. Ese partido non fomos capaces de resolvelo ben, non estuvemos ben, empezamos ben, pero logo tuvemos recorridos do partido popular, hai que analizarlo. Por encima esa xornada pois non se dou ningún dos resultados se deron en contra, co cal o custo foi moi difícil na última. Sí, era complicado, bueno, foi imposible de feito e a Sociedade Deportiva Compostela descendeu a terceira categoría. Raúl, supoño que tes algunha pregunta para él, entendo. Sí, teño algunhas preguntas. Mira, comezando por isto que sacases ahora do ano pasado da segunda ref, hai unha corrente bastante amplia na afición que entendía que había que facer unha limpeza bastante grande da columna vertebral dese Compostela que acabou descendendo a tempada pasada. Este ano fíxose, o sea, hai moitos novos xogadores, máis dunha decena de xogadores novos. Ti que tiveches o vestiario do ano pasado e agora tes o vestiario novo, entendes eso que decía a afición e crees que tiñan razón? Efectivamente facía falta facer esa limpeza, quizás xogadores un pouco acomodados, o mellor. Bueno, primeiro teño que decir, o dicen sempre, a verdade é que o ano pasado eu cando cheguei o vestuario recibeume moi ben e entre todos fixemos todo o posible para tratar de conseguir o ascenso, co cal eu non teño reproche a ningún desos xogadores. A partir de aí prodúcese un descenso duro, esos xogadores levaban moito tempo, tampouco tes moitísimo tempo, reflexionas un pouco e poste mans a obra. Al final, pouquiño a pouco, falando con uns, falando con outros, observando, estudiando a situación particular de cada un, pois ao final deuse isto. Futbolísticamente estou convencido de que habría futbolistas que podríamos haber utilizado, pero que por lo que ti comentas, a afición, o sentir, todo o que é o entorno, pois ao final se considerou que o mellor era prácticamente empezar de cero, pero repito, ningún reproche e futbolísticamente non teño duda que varios deles nos podían seguir axudando.
Sí, pero o que é evidente se hecho isto, quero dicir, non mo podes negar, é que houve moitos cambios. O sea, quero dicir, o equipo cambiou completamente, non 100% de arriba abaixo, pero sí que cambiou moito. Sí, sí, o equipo cambiou prácticamente 100%. Creo, de feito, continúan do ano pasado, pois Samu, está Goris, está Soel e me falta que se me foi agora. Crespo. E Crespo, e Pablo Crespo, sí. Sí, o equipo cambiou completamente. Desta temporada, claro, eu entendo que aquí tamén a xente ten moita impaciencia porque o Compostela en terceira non ten que estar. Eu penso que aquí estamos de acordo todos, é algo que nunca tivo que ocurrir. Pese a que se vai líderes a 3 puntos do segundo, eu non podo ver os partidos porque agora non teño posibilidade de velos. Eu vivo en Madrid, solo podo ver os resumos. Pero o que leo por aí é que o equipo gaña, saca resultados, pero quizás non domina tanto o xogo como si se esperaba que fora a pasar. Gustaríame saber cal é a túa opinión e se crees que isto é cuestión de tempo, porque son moitos xogadores novos, hai que asentarse na categoría, que se acostumbren a xogar entre eles. Non sei que nos podes dicir disto. Bueno, podo concordar porque a mí me gustaría xogar moito mellor do que xogamos hasta a día de hoxe. Isto é evidente e que nos queda moito tamén é certo. Non somos o suficientemente estables, todavía nos generan bastantes situacións de gol, pero a verdade é que construir un equipo con tantos xogadores novos pode parecer sinxelo, porque aínda que individualmente teñan capacidade, pero non e a categoría tampouco é. Co cal, canto antes seamos conscientes e o suficientemente humildes e inteligentes para competir cada partido con cada rival desde a máxima humildade e sabendo que vamos a ter complicacións no camiño, moito mellor para todos. A partir de aí, traballamos día a día, estamos poñendo todo o mellor. Eu, oxalá, teño moitas ganas de que saia ben, de que o Compostela recupere a categoría. Repito, centrome en eso, aíslome un pouco de todo o que podo escoitar. Teño un equipo de traballo que fala claro, que tampouco nos escondemos e o marxen de mellor é evidente que é grande. Óscar, bueno, tes aí Óscar Martínez que é un dos mandamaises do Silva, que conseguiu a súa primeira victoria diante do Barco, aínda así continúa de pecha cancelas na categoría, pero xa moi preto do resto de equipos. Óscar, falla a pregunta que queiras, interesaríame tamén saber como vedes os dous, porque Óscar tamén ve moito o fútbol da terceira galega, o nivel desta terceira, porque eu creo que este ano o nivel é moi alto e non penso que vai a haber moitos equipos descolgados como outros anos. É o que penso eu, Óscar, todo É que por aí va a miña pregunta precisamente, non? Porque se hecho ao final coñece perfectamente esta terceira galega, sabe o que conquerir ascensos nesta terceira galega, sabe o perfil de xogadores que se moven nesta terceira galega, e quería preguntar precisamente como está a ver, non? Un pouco a confección dos diferentes plantéis, un pouco a competición, este formato de competición que non é novo, non? Que ven arrastrado xa de fai 3 anos para atrás. Un pouco como ves esta terceira federación? Bueno, un pouco opino o mismo que vos. De momento, a verdade é que van 6 jornadas, o sea que falar de lideratos ou falar de colistas a estas alturas eu non lle dou ningún valor. Doulle cero valor. Está claro que cada vitoria axuda, como digo eu, pois compras un pouquiño de tempo, un pouquiño de actividade, permite ser mellor. En canto á categoría, eu o ano que estive ves unha categoría moi igualada e que evidentemente sí que no tramo final é cando os equipos se van posicionando, pero este tramo final vai haber bastante igualdade, pois hai equipos, bueno, ahora mismo se miramos a clasificación, os equipos que estamos todos aí cerquiña de punto, falamos de Cortés, falamos de Alondra, falamos de Arosa, etcétera, é moi igualada e o dicen tamén os resultados e o van a seguir dicindo, se non saberedes co tempo. E os resultados e os partidos, porque precisamente esta fin de semana diante do Gran Peña o Compostela sobre o papel era o favorito, era o equipo que tiña que sacar eses 3 puntos e aínda boé non perder o partido con ese penalti que detivo al Escobo. Entendo se ha hecho que o corazón nun puño. A ver, eu teño unha idea clara un pouco do que foi o desarrollo de partido e do que era un pouco o Gran Peña.
é un equipo que bueno, que con espacios ou se asita o partido se converte non ide volta, se che gana as espaldas, e nós tratamos de facer un partido de certo control, de bastante posesión, de apretar rápido no momento da pérdida, de presionar alto, para que xa non poidesen lanzar. Creo que pese a mellor na primeira parte, situacións como no outro partido, salvo unha situación, dúas, e teño que ser crítico, e creo que foron errores nosos máis que mérito do Gran Peña. Creo que logo no descanso, bueno, falamos de ter todavía máis control, íbamos un gol por diante, e fixemos creo que 15-20 minutos moi bons, e que tuvemos o partido aí con 3 boas situacións de gol, e podemos haber feito 2-0. Si é certo que a partir de aí, a partir deles, así como estuvemos moi cerca de gañar o co 2-0, a partir do gol deles o pudemos perder perfectamente. Alberto, algunha pregunta? Sí, estaba pensando no seu desembarco no Compos ano pasado, e non é unha crítica a Compostela como tal, é unha crítica ao que pasa en moitísimos clubes, que parece que cando van a buscar un adestrador teñen un abanico tan amplo de adestradores que pode que se adapten a plantilla, pode que non, porque pasou o Compostela outros xogadores do ano pasado de Luisito, o sea, as 5 xornadas, con un adestrador pois máis defensivo, con as ideas de fútbol o mellor un pouco distintas ás túas, ou moi distintas ás túas, e logo ti chegas, e claro, para ti xogar 6-7 xornadas só co Compos, coller o Compos ao final de tempada, tenes que explicar moitísimas cosas de fútbol que o mellor necesitas unha pretempada, para ti foi un gran problema, e agora tamén te pode estar pasando algo similar, que o verano, para a túa maneira de xogar ao fútbol, non chega para a pretempada, non chega para poder sacar todo o potencial que teñen os teus xogadores, que necesitan máis tempo para adaptarse. Bueno, sí, pero xa sabemos que no fútbol o tempo é o que é, e o tes que facer sobre a marcha, non? En canto a estilos e todo isto, o ano pasado, por exemplo, eu que tiña claro que tiña que escoitar os futbolistas, que tiña que analizar os futbolistas que tiñamos que entrarnos moito en cada para tratar de rendir e competir. Ao final, o xogo cada vez máis a día de hoxe pide que os equipos sean moi completos, e dentro de un partido se dan moitas variables, moitas situacións distintas, co cal tácticamente e mentalmente, sobre todo, creo que hai que construir equipos fuertes, ¿no? Que non se veñan abaixo fácil por un golpe, e quizá ahora sí, ahora hai un recorrido maior a priori, entonces hai moitísimo máis traballo, entonces tamén hai momentos de saturación, pero bueno, os equipos consíguense co tempo. Hai algún estudio por aí que dice que sobre 6 meses, pero eso é imposible no fútbol, para poder... Vamos pouco a pouco, vamos construindo, vamos dialogando cos xogadores, vamos gestionando a información que hai que dar, pero evidentemente para xogar ben, para construir un equipo, sí que é certo que se necesita equipo, e un pouco a cohesión de grupo sí que se dice que se construye de temporada a temporada, e que incluso para manter unha cohesión que axude logo ao desarrollo futbolístico non necesitas cambiar de temporada a temporada moitos futbolistas, necesitarías cambiar 5 ou 6 futbolistas máximo e ir construindo. Esa un pouco é a liña. Vamos a ver si se pode dar, porque todo pasa por ascender, son conscientes e de exigencias esto, pero bueno, te digo, estou tranquilo e centrado en que cada vez podamos competir mellor e xogar mellor. Secho, eu teño dúas rápidas, se me dá tempo. Sí, a última pola miña parte. A canto estás en tanto por cento do Compostela que ti queres ver no campo? Vai dicir que pouco porque é adestrador, xa sabes, é adestrador. No, pero pode dicir que o Compostela que el soña está a un 60% da capacidade que ten. Eso sería unha boa nova para os aficionados do Compostela, porque o futuro é moitísimo mellor e son líderes. Sí, podríamos decirlo, pero estaría engañándoche. Bueno, tamén. Estaría engañando a xente porque eso é moi difícil de saber. Os equipos non son... Isto non é lineal, non vai lineal. Aí sucede moitas cousas, traballamos con seres humanos, traballamos con personas, necesitamos os resultados para ganar crédito, para poder seguir perfeccionando, e
E eu quero que, bueno, eu intento que o equipo poda crecer o máximo posible, conjuntamente cos futbolistas, que isto é o importante. Entonces, bueno, espero que canto antes podamos competir mellor e que podamos crecer rápido, porque a categoría non lo vai a exixir, para ganar partidos e para estar aí arriba, vai a exixir que cada día, polo menos, seamos moi. Raúl, Sí, un par delas, ben. eu dúas rápidas, unha deportiva e outra que ten que ver máis ca directiva. Empezo pola segunda, porque a xente a afección sabe moi pouco de agrasar, non sabemos nada del, non dá sinais de vida entre a xente. Eu quero saber se o vestiario sabedes algo vos, se pon en contacto con vos, se está involucrado no club, ou si, como parece dentro do punto de vista da afección, pasa bastante do tema. E a segunda, a min houve dous xogadores en verán que me ilusionaron por riba de outros. Gustaronme moito as fichaxes, pero houve dous. Un é Cobo, onte foi diferencial, e o segundo era por Rúa, pero non está xogando tanto como eu esperaba. E gustaríame saber se hai algún motivo especial detrás disto. Bueno, nunca destrastes, ¿no? No. Por eso preguntamos. Vale, perfecto. Sabes Sí. un pouco pero o que inventou as regras e fixo un bo negocio aí con isto do deporte e con isto do fútbol, ¿no? Sabes que ao final xogan 11, Correcto. 5 cambios, hai ventanas, hai unha plantilla competitiva, moi competitiva, ten moita competencia na súa posición, estamos de todas formas moi ilusionados con el, estou convencido de que acabará xogando moito, estou convencido de que unha gran parte, a maioría dos xogadores, nunca é un 100%, pero unha maior parte dos xogadores van a ser moi necesarios, moi importantes. Estou contento con el, como che digo, unha persona que me encontrei moi madura, quere progresar, que quere estar, e estou convencido de que nos vai axudar moito, pero non te olvides que na posición de Porrúa está Parapar, está Armental, está Antón, está Añi, está Porrúa. É que ten moita tralla. Hai competencia. Hai uns cuantos arriba, non? E en canto á primeira pregunta, bueno, eu que si che podo decir é que si que tive en contactos co presidente, que o presidente ten unha forma de gestionar e de dirixir o Compos particular, en donde delega, en donde está aí e está presente, pois, cando necesitamos, e de vez en cando tamén, pois, aparece por ali, bueno, con certa frecuencia, e estamos sempre en contacto directo. Mais alá tampouco che podo decir, é a súa forma de xestionar isto, e supoño que si está aí, cando falou comigo, e un pouco o Miguel é un pouco que leva a voz cantante en isto, o proxecto que intentamos facer é de o Compos a segunda ref e ir dando pasos pouco a pouco. Repito que eu tamén me centro claramente en competir en este ano, en ganar tempo, en ganar credibilidade, e oxalá poda ser un proceso máis a medio e longo plazo, pero o Compos en ese sentido, para serche sincero, ten moito que crecer. Pensei, Raúl, que che iba a decir que non o coñecía, sabes? No, eu non o coñezo, pero non ven por ali nin nada, va a ser un pouco así. Secho, mandamosche unha aperta enorme, o agradecemento por estar aquí connosco tirando uns penaltis a estas 11:30 da noite na Radio Galega, e que teñas moita sorte, porque o que ven por diante non é nada sinxelo, o Lugo B, outro dos importantes. Non é nada sinxelo, ten un equipo interesante, bueno, como todos os filiales cunha media baixa, con moita enerxía, teñen unha idea que me parece, bueno, acertada, están firmando moitísimos xogadores das diferentes canteiras de primeira división dos equipos españoles, e, bueno, me imagino que eso é unha línea estratégica que queren tirar, e veremos. E nada, moitas gracias a vos pola invitación, e nada, moita sorte co programa, e esperemos que o Compos lle vaya ben, xa que hai dous seguimentos, e bueno, créedeme que nos vamos a poñer todo para poder dar ilusión a xente, e que este contente e que disfrute co seu equipo. Vaya. Estou seguro de que así será. Unha aperta enorme, Secho, moitísimas grazas, boas noites. Venga, gracias. Chao, Secho. Pois aí está.